Bueno, pois temos que falar de algo que pasou aquí o venres, Quique, porque o venres no Plató da Hora Galega desatouse un debate de lo lindo, diría eu, debate acalorado. Non foi para tanto. Debate acalorado entre unha froiteira e Quique Morales. Por qué? Porque que Quique di que el ten que facer o que está desvendo, que el para mercar a froita... Quique di no. Si, dixeches ti, que tes que machucar a toda. A maioría da xente que Quique coñece está de acordo con Quique. Quero dicir, ti vas a mercar a froita e non sabes que peza é a boa. Entón, eu non digo, agora en serio, non digo manchala, tocala, aínda que sexa con luvas, dame igual, pero polo menos poder... Ver se está madura ou non. Claro, porque senón pode levar unha peza que non... Eu isto non sei se está bo ou non, teño que collelo, pois sí que ten un pouco... Sabes o que digo? Bueno, unha cousa é collelo, e ti xa o ves, e outra cousa é isto que che estou vendo facer. Pero que tes que apalpala para saber se... Eu tampouco estou de acordo en apalpar a froita, que che digo? O debate está aí. Temos un problema. Pois o problema, a ver se o resolvemos. Porque eu vou seguir... Bueno, non vou dar nada, cala, Quique. Hai que parar os pés. Hoxe pilláronme, sí. Cheguei á froitería e... As frutas non se tocan. Vale, non toco máis. La gente toca la fruta, encima no se la llevaba, se iban. Había incluso gente que lle cogía la fruta e se la llevaba. En xeral, a reacción ao cartel é boa porque é un dos cartéis máis fotografiados das redes, saiu en todos os medios, pero tamén houbo quen che dixo que lle parecía ofensivo. Sí, hace un mes una señora pasó por aquí y me dijo que el cartel era ofensivo. Hubo una señora que me cogió un aguacate, le dije, por favor, no se puede tocar, ya te lo pongo yo, y lo que hizo fue lanzar el aguacate. Pero bueno, anécdotas muchas, como lo de tocar la piedra porque piensan que la piedra es milagrosa. Que é o novo santo dos croquis, Sí, que veñen aí. No aprietes, que no hace falta que aprietes. Es que ya se ve. A ti que eres a que sabes. Claro, es que nosotros lo servimos, yo te voy a dar lo que tú quieres. Los fruteros somos los que sabemos. Entonces, que nos pregunten y nosotros aconsejamos a la gente. Así que ibades tocar a froita. Sí. Non se pode. Se toca la piedra. Pero por que queremos tocar? Pues está blandito, ¿no? Uno toca, otro toca, otro toca. Porque se tú tocas, eu toco, un terceiro toca. O outro xa toma un zumo, casi. Exactamente, xa toma un zumo. Pero isto pasarame só a min. Aí hai unha chea de xente. Vamos ver se tocan ou non tocan a froita. Almudena, vamos a facer unha proba. Aí hai un grupo de turistas. Vamos a pedir que escollan a fruta a ver como fan. Mira, ¿cómo escogerías tú la fruta? Un tomate, por ejemplo. Tomate lo tocas, que esté... Yo lo tocaría. Este está madurito, este está para comerlo ya. Vente, mira. Claro. Y luego ese tomate está para hacer gazpacho. Claro. Este está para tomar ya y este no. Si tú lo tocas y te lo llevas, por mí, perfecto. Lo que no es manosearlo. Claro. Moi ben, estas preguntan, pero non tocaron, lección aprendida. Mariluz, a vosa froitería é de autoservizo, así que un pouquiño xente aquí tocar toco o produto, non? A ver, o normal, sí, sin pasarse. Se o facemos, fagámoslo con higiene, claro que sí. E cal foi a anécdota así máis forte que vos pasou aquí? Pois que coman a fruta. Non. Sí, algo de todo. No. Sí, de feito, só temos o cartel posto na cereixa, non sei se o vistedes. Ai, vou ver, non comer. Non pode ser que viñeran papar as cereixas aquí. Sí. Pero bueno, temos cachao sin ser solo con cereixas, con máis cousas, pero bueno, as cereixas ves os carozos por toda a frutería. Bueno, eso, flipei cando vin o cartel, digo, pero a que se lle pode ocurrir? Gusta che iso de que a xente manosea a froita? No, nada. Eu vou a tiro fixo, pero bueno, recoñezo que algunha vez tamén a toqueteei. Se levan guantes aínda, permite que nin eso poñen. Si a educación a veces queda na casa. Xa se sabe que está boa sin andar apretando nela.